os medios de comunicación, os medios de transporte, as fronteiras, por moitos muros que se levanten, mientras existen as desigualdades que existen no mundo, vamos, eso é imparable, non? Tendo en conta, por exemplo, os índices de natalidade que teñen en África ou as taxas de natalidade que temos aquí, pois eu penso que por moitas leis ou moita regulación ou moitas valados que se construan, vamos, nós non podemos vivir como un gueto.